Ola a todos. O programa de Alalá desta noite está dedicado a unha das asociacións históricas da música galega, a Cántigas da Terra. Cántigas naceu aquí na Coruña no ano 1916. A súa longa e interesantísima historia debuxa perfectamente non só o progreso da música galega, senón tamén da cultura e da lingua. A primeira formación que tuvo Cántigas foi un coro de homes, que era o que se estilaba naquel momento, e foi fundado por un grupo de intelectuais. Algúns deles pertenecían ás chamadas Irmandades da Fala. As Irmandades eran asociacións que tiñan actividade política e que reclamaban, entre outras cousas, o uso, por exemplo, da lingua nos ámbitos como o ensino ou como a administración, e tamén a recuperación daquelas manifestacións máis interesantes propias da nosa cultura, entre elas a música. Aquela asociación naceu e medrou, conseguiu superar a guerra, conseguiu superar a posguerra, conseguiu superar a etapa do franquismo e aquí continúan incorporando novas xeracións de músicos, de bailaríns e de actores, porque tamén fan teatro. Continúan traballando polos mesmos obxectivos culturais e musicais. E que pasou ca lingua? En que lingua fala un rapaz que estudia gaita hoxe en día aquí na Coruña? En que lingua fala un rapaz que baila muiñeira? Pois non o sei, o mellor hoxe rompemos algún tópico. O mellor é empezar polo principio desta historia con mayúsculas, a de Cántigas da Terra. Mirando a este mesmo mar, alguén soñaba hai case 100 anos con atopar un xeito de recuperar as tradicións que xa daquela estaban agonizando e os cantares e as melodías que se apagaban nas aldeas, porque na Coruña de principios de século a xente non precisaba cantar cantos de sega nen de rieiro. Así naceu Cántigas, ca intención de cumprir ese soño, de recoller e conservar para os que viñamos despois anacos valiosísimos da nosa cultura. Empezaron cun coro e un grupo de teatro que escenificaba costumes dos labregos e dos mariñeiros. Daquela non tiñan máis que asomarse ás zonas máis populares da cidade para recoller as pezas que foron escribindo en partituras. Así chegaron a ter un arquivo e un patrimonio impresionante. Para iso contaron ca colaboración de persoeiros moi importantes como Perfecto Feijóo, que xa era director de Aires da Terra, Mauricio Farto, que foi un dos fundadores, ou Eladio Rodríguez, o primeiro presidente de Cántigas. Aquel coro inicial, xa vos dixemos, era de homes, ese era o costume da época. E actuaron por primeira vez o 12 de xullo de 1917. E foi todo un éxito, no Teatro Rosalía de Castro non había ni unha butaca baleira. Desde aquela pasaron case 100 anos, pero en Cántigas o coro segue vivo. Teñen grupos de baile, de gaitas de percusión, de zanfonas. Desde logo houbo cousas que cambiaron. Agora hai homes, pero tamén mulleres e nenos. E seguen falando galego, pero tamén castelán. E ata hai algúns que falan húngaro. Manteñen, iso sí, a esencia e os obxectivos daquel Cántigas da Terra do ano 17. Daquela efervescencia que había naqueles anos na Coruña, a primeiros do século XX, pois tamén xurdiu Cántigas da Terra. O ideario das Irmandades da Fala estaba tanto preservar a lingua, tamén a música, as cancións, os bailes e o teatro popular. E esa foi a tarefa que lle encomendaron a distintos grupos, entre eles Cántigas da Terra. Vamos co Viva San Froilán. Vamos a ver. Parararam, parararam. Ti eres neto e fillo de dous homes que xa estiveran en Cántigas desde cando? Pois meu avó debeu entrar ao pouco de fundarse, tocou o tamboril e a gaita moitos anos, e meu pai tamén foi gaiteiro moitos anos en Cántigas da Terra. Cales serían os grandes momentos, os momentos máis importantes de Cántigas da Terra? Obviamente a fundación. Sí, claro, a fundación é vital, non?
e incluso antes da fundación, o momento no que... O previo. Sí, o que hai unha xente que se dá conta que di ou recollemos isto e facemos algo vivo desto ou morre, non? E gracias a esa xente temos agora pues, verdaderos cousas, o sea, cancións que son de todos e que todos coñecemos o Apaga o Candil, Marica Chus Chus, porque hubo alguén que o recolleu, escribiu nun papel e meteu no arquivo de Cántigas da Terra. Sí, que parece que sempre estuvo aí, pero estuvo porque alguén o mantivo. Exactamente, foi o momento que alguén recolleu eso, e non só o recolleu, sino que o reviviu. E ese eu creo que é un momento clave. Despois un momento difícil, claro, no ano 36, cando foron quen de manter o arquivo, cando foron quen de manter a identidade adaptándose evidentemente máis ou menos como puideron aos tempos, pero sen renunciar nunca a nada do que foi Cántigas da Terra. Anos moi duros, anos difíciles. Despois nos anos 50 hai como un rexurdimento forte do coro. E despois, eu diría que tamén, despois da transición nos anos 80, que a xente que estivo nese tempo tamén tivo moito mérito, porque houve un tempo no que parecía que o antigo era bello, e xa non valía. Eles foron quen de manter tamén aí o tipo e chegar hasta agora, non? O bon de todo é que, ainda habendo diferencias, evolucións, pasando por máis distintas, mantense unha liña bastante coherente durante todo o tempo. A última vez que fixemos unha grabación, ao pouco tempo saliu a grabación a reedición das grabacións dos anos 20, non? E era curioso porque escoitábamos o que graváramos nós, o que se gravara nos anos 20, pero había pezas que dices, pues, seguimos cantando, o estilo está aí, non? E de eso se trata, nos creo que a nosa misión é conservar eso, manter eso, divulgalo, e despois hai outra xente que ten como misión coller esas músicas, misturalas, investigar, facer outro tipo de cousas. Pero a misión de Cántigas da Terra é un pouco garantir que esa música sigue tendo donde existir do mismo xeito que se facía hai 90 e tantos anos. Aqueles obxectivos que se marcaban hai 90 e tantos anos siguen vixentes? Siguen estando sin cumprir de todo? En gran parte sí. Eu creo que os fundadores estarían moi orgullosos, porque moitas das cousas que les dixeron difundir, pois conseguiron. No arquivo hai moitísimas cousas, non só partituras, hai obras de teatro tamén manuscritas, tamén moi importantes. Están, por suposto, os libros de actas, están todos os libros de actas dos 92 anos de historia que temos. Este é o primeiro. Con esta garabata estamos diante de Franco e dentro, se a descosíamos, vai a bandeira republicana. Esta, vamos, é moi curiosa esta garabata. Montóns de carpetas de recortes de periódicos dende o ano 17. Todas as personalidades que viñan a Coruña tiña relación con Cántigas da Terra. O sea, Cántigas da Terra non só cantaba e tal, era o embaixador da Coruña, non só na cidade, sino para cando saía fora tamén. Aquí hai moitísima historia. Partituras importantísimas que, bueno, hai que son verdaderas ollas. Vos podo enseñar algunha. Esta, por exemplo, é a primeira foliada do arquivo, a foliada da Cruña. O que recollían era a melodía e as letras. Apuntaban quen a recollía, cando as donaba ao coro. Esta, por exemplo, a recolleu San Pena no 1910 e a donou ao coro no ano 17. E se cantou por primeira vez na primeira actuación de Cántigas da Terra en 1917, o 12 de xullo. Moitas desas partituras fixeron un camiño de ida e camiño de volta. Viñeron a Cántigas, que Cántigas os recolleu, cos seus informadores, cos seus coristas. Cántigas as gravou xa no 1921, en 1928, neses discos de lousa, que andaban despois polas gramolas das aldeas. E ali volveron ao pobo, pero a través de Cántigas. E fixéronse de novo populares e tradicionais nos discos de Cántigas.
As voces do coro seguen soando magníficas e os seus membros continúan traballando para manter estas melodías, pero tamén outros elementos do noso patrimonio cultural. E claro, vivindo a carón do mar, algúns deles pensaron en crear unha asociación de embarcacións tradicionais. Agora volven navegar pola Baía da Coruña, unha Coruña moi distinta àquela cidade proletaria dos anos 20 que tamén nos describe Xosé Carlos Ponte, o presidente de Cántigas. Na Coruña había unha tradición orfeonística moi importante. Había tamén un movimento social, eu creo que importante. A implantación do sindicato anarquista era enorme, o sea, a Coruña era unha cidade proletaria. Entón non é de extrañar que houvese iniciativas para o recreo e o lecer dos obreiros e entre eles estaba a interpretación musical. E eu creo que entre eso, o componente galeguista das primeiras décadas do século XX e tamén o exemplo do coro Aires da Terra, fundado por Perfecto Feijó, pois eu creo que eso que prendeu nesas persoas que tomaron a iniciativa de buscar un buratiño para un coro galego, que era a súa idea, é o nome fundacional, Coro Galego Cántigas da Terra. Na veciñanza da Rúa Panaderas, que é onde se fundou o coro, pois era un campo da leña, entón ali pois viñan as piñeiras, ca madeira de bergantiños para vender, e ali pois iban a recoller, os membros do coro iban a recoller ali as cancións, as escoitaban e as transcribían nunha partitura, despois a pasaban a limpo e cando volvía a ver feira, pois as interpretaban ao informante a ver se era ben, e dicía, ai non, aquí era tal, a volta era de tal maneira. Aqueles anos posteriores á fundación foron de intensísima actividade. Ata que estalou a guerra o grupo fixo enormes avances. Nos anos 20 gravaron os primeiros discos. Nos 30 incorporáronse as primeiras mulleres ao coro e fixeron as primeiras actuacións fora de Galicia. Ca guerra todo cambiou. 3 dos irmáns do gaiteiro Emilio Corral, un dos compoñentes emblemáticos de Cántigas, foron á guerra. El librouse polos pelos e puido seguir tocando. Agora ten 99 anos. Dixeron que foches o primeiro gaiteiro internacional. Bueno, iso é a parte, pero non fun con Cántigas. Non foches con Cántigas? Os coristas vellos sempre dixeron, falaban moi mal dos concursos. Dos concursos? Sí, nas bases de Cántigas non estaban permitidos os concursos? Non están permitidos. Pero, tanto insistiron que... Que foches? Fun. E que tal? Ganei o primer premio internacional. Había 50 gaiteiros, que é feo que teño que dicir eu. Ganei o primer premio internacional. Aos 4 anos volvín a ganalo, eu que fun con outra agrupación, e volvín a ganar o primer premio internacional en Llangollen, País de Gales. Mira, como era Cántigas daquela? Como era o ambiente? Era moi bonito naquel entonces. Bueno, daquela pasaba de lo ben, polo menos en Cántigas, non? Bueno, sí. Pasaba ben, eu sempre pasei ben. En Cántigas eu sempre pasei ben. Eso era o que me gustaba, unha das cousas que me gustaba era isso. Logo a música gallega, encantado. Pero o que era ambiente... iso de que ibas de recoller pezas ao campo da leña? Mira, eu recordo máis que iso ainda. Na Plaza de Pontevedra, onde está o cruce de Rubine a Pallo Gómez, había un eucalipto moi grande. O eucalipto daba sombra. Os que iban a segar a Castilla. A Castilla? Pois se puñían ali, esperando que os foran a contratar para ir a segar a Castilla. E ali iban os de Cántigas da Terra a recoller pezas. E pois apuntaban, non sabes? Esas pezas forman parte do arquivo de Cántigas, aínda hoxe. Claro, as cantaban moi puras, eles, entre eles. Entre aquelas primeiras recollidas no campo da liña e as xiras por Europa dos anos 50, Cántigas tivo que sobrevivir a momentos durísimos. Durante a guerra sufriron ameazas, desaparicións e ata o fusilemento de algún directivo. Pero o grupo continuou. Nos primeiros anos da dictadura, as reunións do coro eran escasas e apenas tiñan actividade, eran tempos de incerteza e moito medo. Co franquismo as liberdades desapareceron, non se proíbe a lingua galega, pero censúrase e identifícase ca idea de atraso e incultura. Tampouco estaba ben visto tocar a gaita ou cantar en galego, a non ser dentro daquel folclore artificial, alimentado polo réxime a través da sección feminina ou de educación e descanso. Cántigas soubo manterse á marxe. Un conto de mil mentiras. Eche de contar un conto.
Geranio ahora é presidente honorífico, que nos vai explicar que fai un presidente honorífico, entrevistas para a televisión, que máis? Ir pouco menos que de pedigüeño, a veces de pedigüeño. Pero xa fixo de todo, foches arquiveiro, sí. foches tesoureiro, sí. Foches, por suposto, membro do coro, Sí. foches director artístico, Sí, señor. o sea que coñeces a Cántigas Profesor de baile. Tamén. Ti és o maior tesouro que ten Cántigas. Hai que darse conta tamén. Cántigas da Terra, nacín ali, non, pero fon de mozo. Me casei ali. Despois de casar tuve fillos, continuei indo ali. Ainda con netos, tamén seguí en Cántigas da Terra, pois con que empezar teño que borrar de Cántigas da Terra. Que actuacións importantes recordas ti Pois así? mira, aparte das que eu me acordo sempre das xiras, porque sempre é o recordo que te marca. Por exemplo, a primeira vez que fomos a Bretaña francesa non foi a Lorient, foi a Brest. Esa viaxe marcou un momento, non? Eso que xa era Que pasou aí? Que pasou? Por que foi tan importante? Pois foi importante porque era internacional, porque a partir de aí naceu... Foi a primeira relación da música galega co mundo celta, digámoslo así? Foi o punto de arranque. E a ollos dos rapaces novos, que vos erades ainda rapaces novos, pues claro, como se vivía aquilo? Era outra vida. Chegabas de ser aquí tan pacatos e ali tan liberales. Aquí, para dirixirte a unha moza, case tiñas que facer unha instancia, e ali, por calquer tontería, se colgaba o collo. Así. Caramba, que peligro. Sí, porque os chavales o que fan agora, que os ves pola calle, que tamén o fan... E as mulleres tamén viaxaban, Geranio? Sí, as mulleres E sí. como facíades? Ajá. Porque estábamos en un momento difícil. Non, pois mira unha cousa. Os primeiros viaxes que se facían, as mulleres iban nos asientos dianteiros e os homes nos de atrás. Había eso, despois foi pasando, porque iso era repanoche, porque non ten o sentido. Nos anos 50, pertencer a un coro como Cántigas era pertencer a unha élite. Exacto, sí. A unha élite que cantaba galego. Eso, que cantaba galego, e que se enorgullecía de cantar galego. E moita xente que non estaba moi partidario, sí que lle gustaba escotar en galego. Que che parece? Pareceme curioso, polo menos. Estamos rompendo algún tópico hoxe, eh? En Cántigas non se cantaba máis que galego. E entón, o tiñamos como é unha patente de corso, nese sentido. Alguén me dixo que chegarades a tocar o hino galego diante de Franco. Sí, como non. E unha vez lle pediron permiso se se podía cantar. E dixeu que sí, que lle gustaba. Pero algún ministro non se quiso levantar. Ca morte de Franco, ábrese a convulsa etapa da transición e por fin chega a democracia. Galicia espreguítase e xa no ano 81 apróbase o Estatuto de Autonomía que, entre outros logros, recoñece o galego como lingua propia de Galicia e cooficial na comunidade. A xeración que se formou naqueles anos entende que falar galego xa non é unha vergoña nin un desprestixio. Esa xeración axudou a revitalizar a actividade de Cántigas e soubo mostrarlle aos fillos que a nosa música é algo fermoso. Para meu pai, a gaita sempre foi un instrumento que merecía todo o respeto do mundo. Estou falando de fai 30 anos atrás, no cal este instrumento non estaba tan valorado como hoxe en día, non? Entón eu comecei a dar os meus primeiros pasos, digamos, o achegamento á música do país, non? Pero, bueno, iso quedou aí dormido un tempo, ata que cheguei a Coruña, que decidín retomar a miña afición polo folclore e pola gaita. Entón, pensei a onde millor que ir a aprender a tocar a gaita, pois aquí na Coruña había un dos 4 coros históricos, como é Cántigas da Terra, e ali me fun as escolas de Cántigas. Entón, eu, despois de recibir as miñas clases, eu veía como ali había un montón de xente con edades moi diferentes, vale? Había xente de 15 anos cantando ao lado dun home de 68. E claro, eu quedaba fascinado por aquelas cancións e por aquela xente. Antonio segue fascinado aínda, encántalle cantar, de feito é un magnífico solista, desfrutas en complexos da música e da lingua. No meu día a día, eu falo galego que me ensinaron, o que aprendín na rúa. Cando emprego unha palabra non me preocupo se é normativizado ou non é normativizado. O máis importante coa lingua é usala, porque esa é a única maneira de poñela en valor. Cando un canta unha lalá, realmente, eu penso que é algo máis que unha sucesión de notas, non? É a expresión dun pobo. É realmente algo íntimo, íntimo e noso.
A Cántigas pode ir calquera persona que lle guste cantar, que lle guste o folclore e que lle guste aportar un pouquiño a historia de Cántigas da Terra, da cidade da Coruña e do folclore galego. Pero non tiña ninguna vinculación. O que pasa que iba pola calle San Juan e eu ia tocar e un día decidíme entrar. Eu ben sei que non ten moito que ver xogar ao golf con estar nun grupo tradicional, pero combínase perfectamente. O golf apórtame tranquilidade, reláxame un montón. Polo menos na cidade da Coruña pode ter acceso calquera. É un campo municipal e calquera pode practicalo. Non é un deporte de élite. O que destacaría de Cántigas é pois toda esa labor que se fixo durante casi 100 anos de recollida, de conservación e de espallamento da cultura galega e do folclore e da lingua, por suposto. Cando por la playa vas, vas espantando as gaivotas co maneo que te dan. Cando por la playa vas, vas espantando as gaivotas co maneo que te dan. Ai, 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 Cando era pequeno me chamaba moita atención o coro, sobre todo o grupo de baile, esas 8 parellas, non? Que era moi llamativo para min, porque tiñan bailes moi preciosos, moitas parellas eran, 8 chicas, 8 chicos, velo hoxe moi difícil, pero antes sí que o había, era moi bonito. Uns por herdanza, outros por curiosidade e outros como Alberto simplemente porque lle parecía algo precioso. O caso é que en Cántigas conseguiron ir atrapando novas xeracións de rapaces. Alberto empezou con 4 anos e de contado se decatou de que aquelas cánticas que lle cantaba a súa avoa na casa eran algo moi valioso. Só ten un problemiña, sacar tempo para todo o que lle gusta. A semana teño moi complicada, teño que estruturala, non? Para organizarme, para sair cos amigos, para ir entrenar os rapaces pequenos do meu equipo, para ir entrenar eu, para ir a ensaiar os ensaios. Logo tamén, o pouco tempo que teño, aproveito moito moitas veces os fins de semana pola noite hai foliada e eu me apunto a todas. Encántame ir de foliada, coñecer xente, bailar con xente de outros grupos, coñecer todo tipo de músicas, é moi divertido. A verdade é que yo recomendaría a calquera persoa. A xente da miña idade, non? Pois non é que lle interese, pero sí que hai un bilingüismo. Hai xente que fala o español, outra que fala o galego e que fala as dúas. Os que promovían Cántigas da Terra ou as Irmandades da Fala non se preocupaban pola existencia da lingua. A lingua estaba segura a súa existencia, o falaba todo o mundo. O que non tiña era recoñecemento. O que buscaban era o seu recoñecemento social, incluso político. O 80 ou 90% da xente falaba galego, pero non tiña un reconocemento social. E hoxe ten reconocemento social, pero xa fala moi pouca xente e ten un futuro comprometido. Hai alrededor dun ano tivemos o privilexio de entregarlle á Real Academia a medalla de ouro de Cántigas da Terra, polo seu 100 aniversario. E, bueno, pois, tiven a oportunidade de falar ali, imagínate, un rapaz de Monte Alto, de falar na Real Academia. Bueno, foi para mí unha ocasión importantísima. E, bueno, saliume nese momento que é a nosa idea, eu creo, é a idea deles, é o que está no noso espírito, que Galicia ou é en galego ou non é. Xa vos dicíamos ao principio que ca historia de Cántigas podemos debuxar os grandes trazos da nosa evolución cultural do último século.
Desde o día que se presentaron en público naquela Coruña do ano 17, nunca deixaron de traballar para que os galegos conservásemos e disfrutásemos a beleza da música tradicional. En cada partitura, en cada disco, en cada ensaio, nunca perderon de vista a razón pola que un día naceu Cántigas. Algúns mesmo arriscaron as súas vidas e por iso creemos que a todos os homes e a todas as mulleres de todas as xeracións que pasaron por Cántigas lles debemos de algún xeito que esta semana poidamos celebrar o Día das Letras Galegas como algo natural e que poidamos seguir cantando no futuro sabendo que cantábamos no pasado. Afortunadamente en Galicia hai moitísimos xeitos de interpretar a nosa tradición musical. Todos necesarios, todos vos, todos complementarios. Que eses distintos enfoques son enriquecedores. Esa é unha sorte que non teñen en outros sitios de España. O sea, aquí hai un enfoque desde o máis etnicista ao máis vanguardista. Pero todos xuntos somos defensores desa mesma tradición. Iso é unha riqueza e unha garantía de supervivencia para o futuro. Pero nós tamén somos conscientes, nós somos heredeiros dunha tradición de máis de 90 anos. A nós tocounos defender esta parcela, pois é que seguimos a seguir defendendo.